repente ao final da rúa no monopatín e non sabe como continuar, non existe esa continuidade coa rúa existente e, en definitiva, o maior problema que existe na avenida é que prácticamente a totalidade do espacio público está destinado para o vehículo motorizado. Temos unha sección de ancho máximo de 10 metros, ocupado por 2 carrís de 3 metros de ancho, un para cada sentido de circulación, unha zona de estacionamento en línea de 2,20 metros, 2,50 metros, e o resto do espacio que queda, que son unhas bellas rúas que non chegan nin a metro 20, é o que realmente se destina para o desfrute dos peóns. E como se pode observar nesta imaxe, no século XXI é necesario realmente realizar unha transformación dese espacio e facer unha avenida do século XXI e acorde ao concello no que estamos. Esta é a actuación. Como podemos observar, é unha actuación que vai, como comentamos antes, do PK 430 ao 910 na avenida Castelao, onde se executará na totalidade do ámbito unha zona de convivencia sobrelevada con prioridade 100% peonil, creando itinerarios peonís continuos, agradables e amables para os colectivos máis vulnerables, limitando as velocidades dos vehículos e o tránsito a únicamente un sentido de circulación, que vai desde o PK 910 hacia o 430, ese é o sentido de circulación. Desta forma, o que facemos é coller o espacio público que estaba destinado aos vehículos motorizados, realizar unha transformación integral dese espacio, cambiar o seu uso e entregarlo ao disfrute dos colectivos máis vulnerables. A maiores, o que se busca é perder ese carácter de estrada pura e dura, xa que estamos no centro urbano do concello, estamos nunha zona con edificacións consolidadas, baixos comerciais, e o que se busca é transformar e darlle un carácter peonil, potenciando o comercio local, como falamos antes, potenciando a atracción da xente, que pasen cousas nese espacio e que non pasen únicamente os vehículos dun lado para outro, buscando estacionamento ou simplemente atravesando por aí como se fose unha arteria de ir dun punto a outro. É moi importante, como sempre digo, estamos cansados de ver humanizacións, actuacións onde se invirten millóns e millóns de euros para os 6 meses ou un ano estar facendo pequenas reparacións, pequenos buracos para arreglar unha tubería de abastecemento ou así. Este é un proxecto de futuro, un proxecto que vai quedar para 20 ou 30 anos, onde se contempla renovar tanto o de arriba como, que non é pouco importante, o de abaixo. Contempla a renovación das redes de saneamento, de pluviais, de abastecemento e o soterramento completamente de todos os cables existentes grapados a fachadas e en aéreo, contemplando o soterramento da rede de alumeado público, electricidade e telecomunicacións, de forma que unha vez rematemos a obra quede completamente urbanizado e humanizado tanto o que se ve da avenida como o que está por debaixo. Ben, desde o punto de vista dos materiais, vamos a utilizar os materiais que dignifiquen o espazo público existente, un espazo que está no meollo do centro urbano, un espazo con edificacións consolidadas, con baixos comerciais, que se merece realmente ter uns materiais nobles e que dignifiquen este espacio. Como podemos observar, a avenida, o tramo onde actuamos da avenida, ten 3 puntos característicos. O tramo primeiro e o terceiro son tramos moi lineais, moi rectos, con unha sección de 10 metros de ancho, e despois o segundo tramo, como vamos a ver despois, é onde se produce un embotellamiento. Nestes tramos onde temos o máximo ancho, no primeiro e no terceiro, imos ir con un pavimento de baldosa ecogranit nas marxes e despois con formigón coloreado de cor granito na parte central. A maiores, para romper un pouco esa linealidade, potenciando sobre todo a disminución dos vehículos, que o vehículo ao acceder a esa plataforma non vexe unha recta moi longa que sempre potencia aumentar a velocidade, facemos cortes transversais cada 10 metros de lastro de pedra, que por un lado estéticamente mellora moitísimo o que é a avenida e por outro ten a súa funcionalidade de reducir a velocidade. Aquí temos exemplos de como vai quedar, de actuacións cos mesmos materiais, o pavimento ecogranit e o formigón cor grafito no centro. Este é o tramo 2, o tramo onde se produce ese embotellamento. O que facemos debido á perigosidade, temos unha sección onde non chega a 6 metros entre fachada e fachada. O que facemos é eliminamos o formigón coloreado, poñemos pavimentos 100% propios de zonas peonís, como é lousas de pedra e a baldosa ecogranit, de forma que o vehículo, ao chegar ali, entende que esa zona aínda é máis perigosa, aínda ten que ter máis cuidado cos vehículos, aínda ten que reducir máis a velocidade para que pase por aí a modiño, sin ningún tipo de problema, sin entender que a zona do formigón pois é un pouco, bueno, o seu ámbito, chegar ali perde esa referencia
e o que fai é reducir máis a velocidade e entregar ese espacio con prioridade 100% aos peóns. Estos son exemplos de como vai quedar esa zona estreita con baldosa ecogranite e lousas de pedra. E aquí temos o terceiro tramo. O terceiro tramo é moi similar ao primeiro e vai a ter as mesmas características, rompendo esa linealidade coas bandas de lasto de pedra e cos mesmos materiais. A maiores se contempla a colocación de mobiliario urbano de deseño na totalidade do tramo de actuación e unha iluminación LED de alto rendemento buscando na zona estreita, debido ao pouco ancho que temos para non reducir aínda máis ese ancho, a colocación nese punto estreito de catenarias ancladas a fachadas para non ver perxudicado o pouco espacio público que temos nese embotellamento e nese punto reducido. Ben, o prazo de execución é de 8 meses. Este proxecto é un proxecto que se vai executar gracias a un convenio de colaboración entre o Concello da Illa de Arousa e a Deputación de Pontevedra. Se financiará pagando un 70% a Deputación de Pontevedra e un 30% ao Concello da Illa de Arousa da totalidade do orzamento do proxecto IVA incluído, que ascende a un total de 1.160.220 euros, 16 céntimos. Pola miña parte, moitísimas gracias por estar aquí e calquera dúbida ou cuestión, para iso estamos. Bueno, bo día a todas e a todos. Primeiro, Jaime, miles de gracias. Non se poden contar mellor as cousas. E, querido Paco, que é o responsable de área de infraestructuras, quero comenzar dando as gracias ás técnicas e os técnicos que dirixen esta área, porque teñen un forte compromiso coa transformación desta provincia e, máis que técnicos, son cómplices de cambiar o modelo de mobilidade da provincia de Pontevedra. E, polo tanto, quería comenzar dando as gracias a quen desenvolve os proxectos, quen dirixe as obras e que ten moi claro que non podemos continuar como no século XX, construindo povos para os vehículos. Os povos son para a xente. O espacio público é un dereito e temos que traballar para recuperar aquelo que un día ocuparon os vehículos como donos absolutos do que é noso, das persoas. Que ocorre cando se fan este tipo de actuacións? Primeiro, as persoas inmediatamente ocupan ese espacio, o recuperan de forma natural e inmediata. En segundo lugar, favorecemos a seguridade peonil, que non é unha cousa menor. En terceiro lugar, apostamos por unha mobilidade amable que, ademais, embelece moito os territorios, os espacios, os concellos. En cuarto lugar, créanse negocios sempre en torno a eses espacios. Aqueles lugares onde todo está pensado para os vehículos, que acontece cos baixos comerciais que pechan? Que acontece cando facemos este tipo de actuacións? Que se recupera a vida de eses espacios comerciais. E o temos visto e o podemos demostrar en moitos concellos da provincia de Pontevedra. Eu sempre animo a xente a que vai á Praza de España de Ponte Caldelas, que era un lugar donde estaban vacíos todos os baixos comerciais, donde os vehículos ocupaban todo. Recuperouse esa praza e agora, que ocorre ali? Que hai actividades culturais, música, teatro, todo tipo de actividade humana deportiva tamén, e todos os baixos que estaban pechados teñen agora actividade de alto nivel, ademais, e de alta calidade.
E, polo tanto, é o que estamos a facer con este proxecto que hoxe presentamos aquí. A illa é un dos lugares máis fermosos desta provincia, e non o digo porque lle teña moito aprecio o seu alcalde e a Manel, que ademais é a persoa que dende o gabinete leva infraestructura, sino porque certamente o é. Hai poucos lugares en Galicia, en España, donde os colores durante o día cambien desta forma. E poden ser azuis, verdes, malvas, vermellos, de todo tipo, cunha costa espectacular. Tamén todavía mantendo moito unha estructura urbana de construción de edificios que forman parte de o que somos nós, de o que son os nosos povos, pero certamente con moitos espacios que non se corresponden con esa beleza, con eses valores de sostibilidade medioambientais, de recuperar e de entender o espacio público como un dereito humano. E, polo tanto, o que estamos a facer hoxe. Esa avenida vai a quedar espectacular. Vai a haber un cambio transcendental na Illa de Arousa. Levamos moito tempo traballando, porque eu entendo que somos bastante valientes, moi transformadores, a veces incluso revolucionarias e revolucionarios. E estamos cambiando para transformar, para mellorar a vida da xente. E, alcalde, eu nunca dou datos, nin presumo das inversións que facemos en todos os concellos da provincia, porque me parece que é unha obriga. As políticas e os políticos estamos para mellorar a vida da xente, porque para eso nos elixen. Pero sí que vou a decir unha cousa, e é que nunca na historia da Illa de Arousa houbo unha colaboración, unha complicidade, un traballo conxunto entre este Concello e a Deputación de Pontevedra como nestes últimos 6 anos. Tanto o goberno local da illa como o goberno da Deputación de Pontevedra estamos transformando equipamentos, dotacións, infraestructuras, facendo que a illa aínda sexa máis fermosa do que é, porque alguén a creou que non fomos nós, pero nós estamos facendo que esa beleza, ese potencial que ten este fermoso concello, pois cada vez teña máis potencialidades. E eu me sinto moi orgullosa deste traballo conxunto. É moi fácil traballar co goberno da illa, tamén o temos que decir. Traballamos conxuntamente, colaboramos, dialogamos, chegamos a acordos, e este é un paso máis nesa colaboración. Eu quero dar un titular. Unha vez que remate esta obra, non vai haber quen recoñeza ese espacio público. Vai ser de tal calado a transformación, de tal calado que, alcalde, hai que facer fotos de antes e o despois para que a xente recorde o que había e o que vai a quedar. E como moi ben decía Jaime, unha obra de moita calidade tamén. Nós facemos obras con calidade, porque teñen que durar 20, 30 anos. Polo tanto, tamén imos a apostar por un abastecemento, un saneamento que permitan pois cumplir tamén con eses obxectivos de ter os mellores servicios, os que non se ven, pero que son fundamentais. Tamén todo o que ten que ver coa eficiencia enerxética, temos que traballar para reducir o CO2. Eu levo toda esta semana, despois de que saíra o informe da ONU alertándonos de a gravidade da situación frente ao cambio climático, escoitando todos os días debates sobre esta situación. Tamén con este tipo de obras apostamos por outro modelo de respeto ao medio ambiente, de reducir CO2 e de facer que os espacios públicos sean de calidade tamén medioambiental. Así que eu me sinto moi satisfeita desta obra, estou desexando vela rematada e só vou a pedir unha cousa, porque os alcaldes sempre me piden a min e os vou a pedir eu a un alcalde. Temos que facer unha inauguración por todo alto, en esa, claro, con produtos da illa, que son de unha enorme
calidade, porque temos que celebrar como estamos cambiando esta provincia, alcalde, como estamos cambiando a illa de Arousa. Así que tes que comprometerte agora, cando fales ti, con que imos facer esa inauguración, a que teñen que vir Paco e Jaime, por suposto, a celebrar que teñen traballado moito e moi ben, e tamén temos ese día que facer algo cultural na inauguración, porque aí van a pasar moitas cousas, nese espacio público renovado, diferente, para as persoas, repito, como un dereito, como pode ser calquer outro dereito dos seres humanos. O noso espacio é noso e o imos a recuperar porque nos pertence. Moitas gracias, presidenta. Por suposto que está garantizada esa inauguración por todo alto, porque a obra ben o merece. Pois nada, darvos a benvida, presidenta, Santos, Paco e Jaime, gracias por a túa explicación tan pormenorizada, co cual xa me remito ás túas palabras no técnico. Eu simplemente decir que esta obra é importantísima para o desenvolvemento urbano daqui da Illa de Arousa. Nós, como dixo a presidenta, levamos 6 magníficos anos traballando ca Diputación de Pontevedra, un fito de inversións increíble durante estes, valga a redundancia, estes 6 anos, que xa se veu a nosa remodelación das casas, o náutico, agora a Avenida Castelao, seguiremos con moitas máis cousas e moita máis transformación. Decía que é importantísimo porque pasamos de ter unha rúa principal dentro do noso casco urbano que non está preparada para a mobilidade do século XXI, senón que era é actualmente unha estrada anquilosada no pasado e que nos xera moitísimos problemas tanto de circulación rodada como de uso por parte do peón ou da propia bicicleta. Non hai ningún tipo de orden preestablecido co cual esta actuación, como digo, é ampliamente demandada durante moitísimos anos, ampliamente estudiada, por eso o traballo tamén de Paco, de Jaime, de todos os Manel, de todos os técnicos da Diputación de Pontevedra, sin estenderme máis, un grandísimo agradecemento á Diputación por creer na Illa de Arousa e, nada máis. Espero que despois de executada esta obra poidamos ver xa inmediatamente, que estamos seguros, os beneficios que xera. Moitísimas gracias. Alguna pregunta? Pois a ver, pasamos rapidamente, Jaime. Pasamos rapidamente outra vez o PowerPoint, se queredes, e queda clarísimo. Isto é o estado actual. O estado actual o único que se moveu. Aí temos o estado actual do ámbito de actuación. Como podemos observar, é necesario realizar unha necesidade de mellora da seguridade peonil. Existen zonas perigosas con estreitamentos puntuais debido á existencia de edificacións fora da línea que estrangulan aínda máis as beirarrúas xa de por si pequenas, onde prácticamente non chegan en algúns puntos nin a 1 metro de ancho. A maiores existen itinerarios peonís discontinuos que é necesario solucionar e, en resumo, prácticamente a totalidade do espacio público está destinado ao vehículo motorizado, con 2 carrís, un para cada sentido de circulación, unha banda de estacionamento en línea e o resto do espacio, de por sí reducido, se fan unhas beirarrúas que non chegan a algúns puntos, como comentamos antes, nin a 1 metro de ancho. Esta é a actuación. Vamos a facer unha zona de convivencia sobrelevada con prioridade peonil, dende o PK 0 máis 430 ao PK 0 máis 910,
donde se crea un itinerario peonil continuo, agradable e amable para os colectivos máis vulnerables e permitindo únicamente o tráfico rodado nun sentido de circulación, desde o PK 0 máis 910 hasta o PK 0 máis 430, coa intención de reducir o número de vehículos que pasan pola avenida, reducindo así a contaminación atmosférica, a contaminación acústica, e collendo ese espacio, realizándolle unha transformación integral, cambiando o seu uso e entregándollo, en vez dos vehículos motorizados, ao desfrute dos peóns. Potenciando desta forma tamén a atracción a esta avenida de peóns, de vida, de actividade, potenciando o comercio local, etc. etc. A maiores se renovan todas as redes existentes de saneamiento, pluviais e abastecemento e se soterran as redes existentes ahora mismo en aéreo como son o alumeado público, electricidade e telecomunicacións. Desde o punto de vista dos materiais, vamos a utilizar os materiais que dignifiquen o espacio público, deseñando o primeiro e terceiro tramo, que son os tramos lineais con baldosa ecogranit nas marxes da avenida e no centro con formigón coloreado cor grafito. E a maiores, para mellorar tanto a estética como a funcionalidade e conseguir reducir a velocidade dos vehículos, se colocarán bandas transversais de lastro de pedra cada aproximadamente 10 metros, rompendo esa linealidade que ten tanto a entrada e a saída da avenida. Estos son exemplos de como van quedar con eses materiais, exemplos utilizados con eses materiais noutras zonas. O punto central, como se produce ese embotellamiento, ese estreitamento, que facemos e eliminamos o formigón coloreado e diseñamos toda a zona estreita onde non chega ao ancho prácticamente nin a 6 metros, con pavimentos propios de zonas 100% peonís, como son a baldosa ecogranit e lousas de pedra, de forma que o vehículo ao chegar ali entenda que ese espacio é un espacio destinado 100% para os peóns e reduza aínda máis a velocidade, este máis alerta de calquera posibilidade. Tamén se incluye no proxecto. Aquí temos exemplos de como vai quedar ese estreitamento, coa ecogranit e bandas de pedra. E este é o terceiro tramo que se vai a diseñar idéntico ao primeiro que xa explicamos. A maiores se colocará mobiliario urbano de deseño na totalidade do ámbito da actuación, luminarias LED de alto rendemento, buscando en todo momento, como comentaba a presidenta, a eficiencia enerxética e a reducción dos consumos, e na parte estreita se colocarán, para non reducir xa de por sí bastante estreito o espacio público existente, catenarias ancladas ás fachadas dos edificios. O prazo de execución é de 8 meses, é unha obra cofinanciada por parte do Concello da Illa e da Diputación de Pontevedra, pagando o 70% da Diputación e o 30% a Illa de Arousa, unha cuantía económica total con IVA de 1.160.220,16 euros. É un poquinho así rápido a explicación. En todo caso, nos pasaremos o PowerPoint a todas e a todos. ¿Alguna pregunta? Agora estamos na aprobación. Os contratistas fan o concurso público, supoño que para final de ano estamos en condición xa de poder iniciar. O sea, que estaría máis ou menos sobre setembro de 2022. Esperemos que antes. Esperemos que non afecte tanto o verano. Bueno, eu nas datas sempre o digo e prefiro que sexamos medidos, non? Porque o máis difícil está feito, que é elaborar o proxecto e aprobalo, que o convenio este aprobado polo Concello de a Illa que está e pola Deputación de Pontevedra que tamén está. Agora hai que sacalo a licitación e, bueno, pois os prazos son os que son longos, porque hai que sacalo a licitación, se teñen que presentar as empresas, hai que abrir todos os sobres. Se non pasara nada, pois é probable que finais deste ano, inicios de o que ven, poderamos adxudicar a obra, pero imaginémonos que acontece que hai empresas que presentan baixas que consideramos que non son aceptables, por lo tanto hai que pedirles que aporten documentación e justifiquen, que os procesos sempre poden alongarse. O que sí que está claro é que no ano 22 vai estar rematada a obra, eso sí que o podemos confirmar. Teña dos preguntas. A primeira, non sei se obra exactamente só no tramo dende a Avenida da Ponte hacia a Concello de Gama ou tamén a cara ao Cabodeiro, se caso non se fai toda a vida. No, únicamente é o tramo
desde ese punto kilométrico, para que nos entendamos onde está o edificio, onde está a farmacia que hai no centro, hasta o entronque que a Avenida da farmacia. Está aquí é un tramo da farmacia, esta é a esquina da farmacia, este é a parte central do seu estreitamento e remata no cruce a actuación. Entendo que se intentará desviar a maioría do tráfico ou polo O cabodeo. tráfico pesado deberá ir polo circunvalación. Xa está agora, xa é obligatorio que o tráfico pesado non vaya pola Avenida da Ponte, sino que vaya pola carretera autonómica que desemborca no Peirao. Eso xa o tráfico pesado xa ten que ir por aí a por aí. Pero dará unha final para animar a máis vehículos por la ruta de tráfico. Sí, a ver, despois o que fará isto naturalmente é que o tráfico se reduce de por sí, non? Estamos falando ahora que hai alternativas para todo tipo de vehículos que implica que con esta humanización xa se reduce de por sí o tráfico que sufre a propia Avenida Castelao, non? Entonces, todo ese tráfico pesado, tráfico de transporte público pesado, ten a súa alternativa pola carretera autonómica que xa hoxe está señalizado na rotonda de entrada que eses vehículos teñen que usar esas vías, non? Está garantizado o uso de residentes e de servicios, por suposto, nesa zona hai baixos comerciales e hai xa instalados comercios que necesitan os seus servicios que perfectamente poden usar a Avenida Castelao cando estea rematada. É unha obra complicada. No, referíame despois como se... Pero tamén durante a obra. De todos modos, hai unha cousa tamén que está clara, é que saben tamén todos os medios da provincia e que nós somos grandes expertas e expertos en este tipo de obras que transforman o espacio público para as persoas, que, de a humildade o digo, facemos moi ben, porque temos unha grande experiencia en facelo, somos a grande referencia de toda a Galicia neste tipo de proxectos de mobilidade amable, tamén do conxunto do Estado. De feito, nos premian por este modelo, somos unha referencia a copiar. De feito, somos a única administración local que formamos parte de un grande proxecto que está poñendo en marcha toda Europa de recuperación do espacio público. Por lo tanto, que é o que garantimos? Que durante a obra non vai haber ningún impedimento, ningún problema, vai a estar todo absolutamente traballado, controlado e dirixido, e que cando a obra remate todo o mundo vai a entender que é un espacio para as persoas e os vehículos van a saber que non somos protagonistas, que ese espacio, por certo, nun espacio que é a columna vertebral do centro da Illa de Arousa, do centro urbano, non? Que era intolerable e intolerable que a xente non poida desfrutar do seu espacio público na zona máis urbana, non? Así que o temos moi controlado, sabemos moi ben o que estamos a facer e cales son os resultados, non? Porque xa temos moitas obras como esta realizadas por toda a provincia e coñecemos os resultados o fin de obras e de como a xente ocupa ese espacio e, por certo, logo xa ninguén é capaz de quitarlo. E despois tamén eu quería incidir no tema da seguridade, non? Esta Avenida Castelao creo que é o único punto de siniestralidade que temos no Concello, é dicir, ao ser tan estreita e ter doble sentido de circulación, todos, o 99% dos choques que tamén pola morfoloxía non son accidentes graves, pero se producen casi todos en esas vías. Choques por alcance, choques contra o vehículo que ven de frente, choques contra vehículos que están aparcados. Entonces, o único punto negro, podamos decirlo así, ou chamarlle así, é este que temos aquí. E vas a contemplar estacionamento por todos os caminos? Se se van a contemplar estacionamento? Vais a contemplar para servicios e residentes. Para servicios e residentes. Despois tamén, o Concello está facendo traballos de buscar outro tipo de alternativas.
Bueno, e solamente queda unha cousa que antes de din as grazas aos técnicos da Deputación de Pontevedra e sería moi injusto que non lle dera as gracias tamén ás técnicas do Concello da Illa, a arquitecta en particular, porque decía que é certo que nos traballamos moi directamente tanto cos técnicos dos concellos, a Deputación, un traballo conxunto. De feito, pois acaba de explicar que hai unha dirección de obra, que todo que aí está planificado, e tamén lle quero dar as gracias polo traballo. Esquecime, o siento. Gracias. Pois nada. Moitas gracias a todos e a todas. Disfrutaremos, a ver se é certo que volvemos en setembro, que é o ano 22, que ainda haberá tempo e todos podemos facer esa inauguración. Están todos ustedes invitados a inauguración con alcalde. Muy bien. Gracias. A próxima inauguración vamos a cambiar este esfuerzo.